Bueno, bo día a todas, gracias por estar aquí. Primeiro, agradecer a presidentes, agradecer a corpo técnico, os xogadores do Club de Baloncesto e sobre todo as entidades que sempre estades aí e recibides cada chamada, moitas veces de Gonzalo de Millán, para pedirvos, no, que participedes en todo isto. Eu quería explicar en que consiste ahora mismo a colaboración que temos coa Diputación, que gracias á Diputación vamos a poder levar a cabo, non? E sería, por un lado, as escolas abertas, non? Vamos a ter, xa empezamos e temos as escolas abertas de baloncesto para calquera persoa da cidade, da provincia que queira vir e empezar a saber que é isto do balón, da canasta, non? Dos botes que facíamos outro día. Temos unha escola aberta tamén para persoas con diversidade funcional, o cal tamén agradecer os equipos que temos de Special Olympics e da Federación Galega de Deporte Adaptado, que están aquí acompañándonos ademais, e tamén teremos, e empezaremos esta semana, con baloncesto en centros de menores e baloncesto na prisión, no Pereiro. E isto sería unha das partes que presentamos e que conta coa colaboración de todas as entidades, pero que está aberta a toda a ciudadanía. E, por outro lado, tamén dentro da parte de ese COP que é inclusivo e que o presidente lle temos que agradecer, porque sempre que lle propoñemos algo, pois nos di que sí, para diante. Recordade que o COP é o único equipo a día de hoxe de baloncesto profesional que dá os partidos para persoas cegas, tamén damos os partidos para persoas xordas, intentámoslo moitas veces cos nosos fallos, pero a partir de agora o Pazo se vai a convertir nun espacio moito máis inclusivo, vale? Chegando a un acordo para poder adaptalo para persoas cegas, toda a instalación, vale? Sistema braille, pois tamén teremos os mapas, tamén vamos a adaptalo para persoas con autismo, vale? Isto é importantísimo, porque a veces nos esquecemos que as necesidades que poden ter certas persoas nun partido, non, poden ser distintas, entón buscaremos ter unha sala de relaxación e tamén ter sinalizacións específicas para os nosos socios e socias que veñan ao Club de Baloncesto. E, por outro lado, tamén colaborando coa Asociación de Persoas Sordas de Ourense, que cumple 50 anos, e intentar adaptalo para persoas sordas. Neste caso son máis ben avisos visuais que podan atender. E, en principio, estes dous bloques de iniciativas, escolas abertas e adaptación, fan que o Club de Baloncesto ahora mismo sexa, posiblemente, o club máis inclusivo de toda España. Entón, bueno, sempre gracias a vos e sobre todo devolvervos ás entidades que estás aquí todo o traballo que durante os 25 anos anteriores nos díchedes, todo o cariño e nada, e esperemos que vos guste a iniciativa e que sigades participando con nós. Moitísimas gracias a todas. E agora creo que falas Pimienta. Bon día a todos, autoridades, compañeiros. Falo como representante do equipo deportivo, non? E, bueno, sabedes que sou un acabado de chegar, pero hai moitos anos que acompaño o COP. O COP, desde a súa fundación, eu penso que foi máis que un equipo deportivo. Aquí educáronse moitos jovens en valores de disciplina, de esforzo, de traballo en equipo. Jovens que agora son adultos e que, bueno, probablemente trasladaron a esta vida adulta, profesional, familiar, estes valores que adquiriron no COP. Jogar aquí no Pazo é algo máis tamén que un partido, é algo máis que un evento deportivo, non? Estou vivindo eso día a día, é dicir, xuntanse aquí moitas persoas da provincia, moitos ourensáns, xeracións diferentes que vibran connosco, que loitan connosco, que gañan cando gañamos, e felizmente estamos gañando máis do que perdemos, realmente é espectacular. Pero o que está a acontecer con o COP, desde a súa área social, realmente a min me ten maravillado. Falo já non só como adestrador, falo tamén como aficionado, como socio abonado que sou. O traballo de Millán, de Gonzalo, bueno, a colaboración con estas entidades co que vos representades, non? Co que axudades á sociedade a ter unha sociedade máis inclusiva, unha sociedade máis xusta, ver que o meu equipo, o meu clube, traballa convosco e participa en estes diferentes proxectos me fai estar moito orgulloso, non? En decir que realmente levar o COP máis alá do que é o campo, do que é o deporte e os xogos, para estarmos todos moi orgullosos. Quero agradecervos esa colaboración e decir que desde a miña posición como adestrador e a plantilla, pois estamos a vosa disposición para todo o que sexa necesario. Moitas gracias.
¿Qué tal? La verdad es que no sé qué deciros. Yo creo que está todo dicho ya. Simplemente es un orgullo para nosotros como club poder, a través del área social, porque para nosotros es un orgullo haberlo hecho. Sobre todo, se nos hace muy fácil, sobre todo por Gonzalo, por Millán, y no solo por ellos, sino por más gente que hay, y ser capaces de llegar a estas colaboraciones que queremos con todos vosotros y hacer con todo eso un club más unido, hacer un club de Orense y que sea además la Diputación la que nos une realmente, la que en este proyecto es un poco el pegamento que vamos a tener para que todas estas actividades que queremos llevar a cabo se puedan llevar a cabo, nos están ayudando en todo, no solo a nivel económico, que es casi lo de menos en esta situación, sino a nivel de todo tipo de ayudas, de facilidades, de colaboración en cualquier cosa que necesitamos. Y en ese sentido creemos que, aparte que este es un acto, es muy importante, consideramos que no lo es solo para nosotros, sino que lo es para todos vosotros. Aquí no estáis 2, ni 3, ni 5 asociaciones. Igualmente, para la Diputación, creemos que es muy importante para la Diputación también, y muestra de eso es que esté aquí nuestro presidente, Luis, al que creo que hay que agradecerle que haya sacado una esquinita de su tiempo para que pudiera estar aquí y que sea también uno más en la imagen del proyecto que queremos llevar a cabo con todos vosotros. Hacer entre todos algo bonito para la provincia, algo inclusivo, algo que todos participemos, en el que se pueda ver que no queremos separar a nadie de lo que es el baloncesto ni de las actividades. Nosotros consideramos, simplemente para deciros, que el área social, el trabajo del área social tiene que venir a retornar a las instituciones a través vuestra la ayuda que nos dan. Y en ese sentido, pues agradeceros a vosotros vuestra presencia y a la Diputación por la ayuda que nos estáis prestando al club y hacer de todo un grupo unido y que podamos llevar adelante no este proyecto, sino muchos más que especialmente el área social no paran de maquinar con todo lo que quieren hacer. Muchas gracias a todos. Bueno, pois moi bo día a todos e a todas. Eu, como vedes, son o que menos sei e por eso necesito papeles. Pero necesito papeles fundamentalmente porque non me quero esquecer de algunhas cousas que me parecen importantes e por eso, cando un se pon a falar, pode olvidarse desas cousas e non quería baixo ningún concepto. Estamos, efectivamente, nun día para min moi bonito e creo que para todos os que estamos aquí, porque además sei entidades sociais, fundamentalmente autoridades, representantes do COP, sei que isto o levades no voso ADN. E, por lo tanto, como levades no voso ADN o axudar aos vulnerables, axudar as persoas desfavorecidas de calquera condición, pois levar a cabo cousas como esta que estamos hoxe facendo aquí e facendo da man de moitísima xente é un día excepcional. Por lo tanto, para min, o primeiro é esta introducción, este agradecemento inmenso a todos que estades aquí, agradecemento inmenso ao COP, á área social do mismo, a toda a directiva, a todo o equipo, ao seu adestrador, e agradecemento tamén a miña xente de deportes, neste caso, a miña xente da área social, de benestar, que están sempre traballando, sempre ou ben liderando ou ben axudando, como neste caso unha proposta do COP, que foi da área social, que foi iniciar esta colaboración e que efectivamente non solamente recolleron, senón que axudaron a facela moito máis grande. Por tanto, moitísimas gracias. Dádevos por saludados todos, compañeiros, amigos, que ademais estamos sempre en moitísimas actividades e despois desta pequena introducción e deste día de lexítimo orgullo, creo que como provincia, a min gustame moito ver que unha provincia pequena como a nosa é unha provincia profundamente innovadora e frases como a que se acaba de decir agora aquí, de que probablemente sexamos o noso club Orense Baloncesto, o club máis inclusivo de España, son cousas que nos deben encher de orgullo. Desto debemos presumir e non solamente de moitas veces de
das cousas malas que nos pasan. Debemos presumir e ter ese orgullo de que dende Ourense se poden facer cousas, desde Ourense se poden liderar cousas, porque temos moita capacidade para facelo. E hoxe facémolo, damos un primeiro paso, un paso fundamental. Ademais, dámolo da man dunha institución deportiva. Falo de institución, non falo de club, falo de institución deportiva, porque o COP forma parte da historia deportiva da nosa provincia e o COP é unha das entidades deportivas máis representativas da provincia, con maior arraigo social, cunha trayectoria profesional na élite pois que por todo o mundo recoñecida, pero sendo así e ao mellor podendo quererse centrar no aspecto competitivo ou incluso no aspecto da súa base simplemente, que xa sería moito, deportiva, como fai? Pois vai moito máis alá e a través da súa área social, esa área que a veces en determinadas entidades está, bueno, pois ao mellor casi para completar a estructura, pois neste caso xustifica moitísimo esa área social cunha iniciativa que é, desde logo, increíble para todos, non? Esa iniciativa que vos trae, vos congrega aquí a todos, nos congrega a todos e, como non, a Diputación. A Diputación ten que estar para estas cousas. A Diputación ten que estar para unir a provincia. A Diputación ten que estar para chegar donde non chegan ou non chegamos os concellos ou outras administracións. A Diputación ten que ser sempre ese pegamento, ese nexo de unión que faga posible estas iniciativas. E para iso temos efectivamente unha estrategia definida. Unha estrategia que hoxe se completa e dá un paso máis con esta iniciativa. Queremos un deporte universal. Cando falamos dun deporte universal, falamos dun deporte territorialmente universal que chegue a todos os concellos desta provincia. Temos os programas cas federacións e cas asociacións, efectivamente, que nos permitiu levar a moitísimos concellos desta provincia, sobre todo os máis despoboados, aquiles onde de outra maneira, de outro xeito, non se podían levar a cabo iniciativas deportivas. Temos, por lo tanto, un deporte universal no territorial e universal no social. O universal no social de tal xeito que nadie, por ningunha razón, sexa económica ou sexa de funcional ou sexa de calquera discapacidade, quede excluído da posibilidade de facer deporte. Esa é a nosa estrategia. Apoiar a nosa xente, apoiar o deporte base, apoiar os clubs, facelo dun xeito universal, insisto, no territorio e no ámbito deportivo e, sobre todo, cun marcado carácter social. Aquí estades as entidades que representades a esas entidades sociales, e hoxe damos un paso máis no que xa viña sendo un obxectivo, pero hoxe explicitamos todavía un paso máis nese ámbito da inclusión, como acabamos de indicar. Non queremos que nadie se quede fora, como xa indicábamos, e queremos colaborar con todo o mundo para que isto sexa posible. Eu quixera, se me permitides, facer unha referencia que no ámbito meu profesional, algúns sabedes, ou moitos sabedes, que eu son antigo secretario de Xusticia, agora que nos chaman letrados da Administración de Xusticia, e, por tanto, eu teño, toda a miña vida profesional foi, e sigue sendo, porque sigo sendo evidentemente funcionario de Xusticia, estuvo ligada ao ámbito da Xusticia e, concretamente, o meu labor estuvo moi ligado sempre ao ámbito penal. Traballei no seu momento de xestor, antes de ser letrado, de xestor no xulgado do penal durante 10 anos e traballei e agora mesmo a miña plaza é unha plaza de letrado dun xulgado de instrucción. Por lo tanto, quixera facer unha especial, neste caso, referencia a levar o deporte a sitios aos que non pensamos a veces que se pode chegar. Ademais das entidades sociales cas que traballamos a diario, tamén levalo á prisión, aquí están representantes da prisión, e tamén levalo aos centros de menores, menores que nun momento determinado tuveron unha conducta non adecuada, menores que temos que rehabilitar, e sin dúbida ninguna o deporte é unha excelente ferramenta para esa rehabilitación. Este ámbito de inclusión levámolo en diferentes modalidades.
hoxe mesmo estamos co desenvolvemento do esquiou. O esquiou leva máis de 1.100 nenos a Manzaneda e lle enseña o que é esquiar, pero lle enseña tamén un dos tesouros que temos na nosa provincia. Temos que poñer en valor todos estes tesouros que temos na nosa provincia e, sin dúbida, Manzaneda é un diles, a pesar de que a veces o tempo nos xoga malas pasadas. Pero nós estamos por encima do tempo. E levámolo, ademais, levámolo dese xeito que o sabemos fager este año tamén en esquiou, ademais de aumentar moitísimas plazas. Levamos un apartado de esquiou para discapacitados. De acordo? Por lo tanto, aí estamos. En definitiva, remato como empecéi. Desde logo, cun sentimento moi grande onte cando me centraba un pouco no acto doxe, porque sabedes que vivimos o día, e temos que centrarnos, non temos moito tempo de preparar as cousas, pero cando onte me centraba no acto de hoxe e imaginaba algo do que aquí está todavía sobrepasado, porque estades todas as entidades, está o COP, está todo o mundo aquí, eu a verdade é que me sentía moi feliz. Me sentía moi feliz porque digo, vaya iniciativa do COP, vaya resposta, creo eu, neste caso, dos traballadores de deportes, dos equipos de deportes, porque eu, sinceramente, creo que este acto é para estar moi orgullosos. Estar moi orgullosos da nosa provincia, estar moi orgullosos desa labor de inclusión que levamos a cabo, e é para conformar eso que vos decía. Queremos chegar a todos os territorios, queremos chegar a todas as persoas, deportistas individuales, deportistas colectivos, queremos chegar a todos os ámbitos sociales sin que nadie, sea a condición que sexa, incluso a de privación de libertad, quede excluído dese ámbito deportivo. E, por suposto, tampouco queremos chegar a toda aquela xente que por algún problema ten dificultades para practicar o deporte de xeito ordinario. E remato con anuncio. Evidentemente, isto non se pode quedar aquí. E non se pode quedar aquí porque isto é un paso fundamental na nosa provincia. Por lo tanto, xa traballamos, estamos a traballar de que esta oferta que fixemos da man do COP, porque son uns magníficos compañeiros e, desde logo, non podíamos ter millores compañeiros de inicio de viaxe, se vai estender a outros deportes, lóxicamente, porque habrá xente que queira practicar outros deportes e iso é no que vamos a traballar para que esta iniciativa que as entidades sociales, efectivamente, con vos e cos aspectos sociales ou a parte social de clubs, podíamos practicar outros deportes, eliminemos todas as barreiras e, definitivamente, en Ourense, podamos presumir de que, aparte de ser boa xente, de que ser solidarios, somos tamén inclusivos. Moitísimas gracias a todos.